Como todo nestes tempos e cos seus locais pechados, os libreiros enfróntanse a un día do libro atípico. O estado de alarma obrigou o sector a pospoñer o verán os actos da celebración. Sen embargo, moitas librarías mudarán este 23 de abril as actividades nas rúas por internet. Y estos días de confinamiento, bueno, pues intentaremos celebrarlo pues a través de las redes sociales, animando a nuestros amigos a seguir leyendo y a comentar alguna lectura de las novedades que salieron pues en estos días. Outra destas iniciativas virá da man desta libraría da capital lucense. Temos un club de lectura que leva funcionando xa un par de anos, con Lugo Patrimonio, e imos intentar facer unha xuntanza virtual, aínda que só sexa para saudarnos, a ver como sae, bueno, aí estaremos. En esta focense difundirán nas redes fotos que envíen aos seus clientes do libro ou libros que lles están a acompañar estes días. É unha forma de celebrar, de alguma maneira, de render homenaxe a isto que nos importa tanto e que nos concerne tanto e que queremos que siga sempre vivo, que son os libros. E é que coa poboación confinada en casa, as gañas de adquirir un libro está a ser maior. Por iso os libreiros tiveron que reinventarse e ofrecen nesta época novas formas de comercialización vía telefónica e online. Lo que sí estamos es aceptando reservas para cuando termine el confinamiento poder servirlas lo antes posible. Admitimos os pedidos, tamén algunha xente que nos fai por correo electrónico, despois vemos a forma de que paguen con PayPal, con tarxeta ou tal, e o que sí que facemos é o envío a través dunha axencia de transportes de maneira segura. Están a recibir pedidos de todo tipo. En algúns casos ofrecen envíos gratuitos por importes superiores aos 20 euros. O que decidimos foi facer un servizo de atención a domicilio, de entrega a domicilio dos pedidos, e ao mesmo tempo puxemos a funcionar todas as redes coas que normalmente xa traballamos, pero prestándolles unha especial atención. Os de temática de evasión están a ser estes tempos os libros máis demandados, pero tamén trunfan outros como os de novela negra, romántica, os infantís ou os clásicos.